12 por 2. Ola, amigos, chegou a hora da merenda e teño tanta fame que llevou botar o azúcar ao leite sen desenvolvelo en burullo. Digo as palabras máxicas oink oink e manda truco, os 2 terróns que ían dentro do papel vanse disolver no leite como 12 que son. Para facermos o truco de hoxe precisamos 2 terróns de azucre e o seu envoltorio. Para facer delo truco de hoxe, tedes que, primeiro, retirar os terróns de azucre do emburullo, sen rachar o papel, co fin de que, unha vez dobrado, pareza que ninguén o manipulou. Logo, poñedes, tal que así, os terróns na man, pechádela nun puño, dadeslle a volta, colocádela a envoltura enriba e xa só vos restará esmagar o papel. Cando o fagades, nese mesmo instante, abride a man e o azucre caerá, como por arte de maxia, dando unha sorpresa doce aos vosos amigos. Agora o truco está nas vosas mans.